porque tú eres mi Dios, mi Dios. Tu espíritu que es bueno me guíe por una tierra llana. Mi Señor, de mis enemigos líbrame, en ti me refugio, enséñame a cumplir tu voluntad, porque tú eres mi Dios, mi Dios. Tu espíritu que es bueno me guíe por una tierra llana. Dame vida, dame la vida, dame tu vida, mi Dios. Dame vida, dame la vida, dame tu vida, mi Dios. Xesús foi sempre moi sobrio a falar da vida despois da resurrección. Sin embargo, cando un grupo de aristócratas saduceos trata de ridiculizar a fe na resurrección dos mortos, Xesús reacciona elevando a cuestión ao seu verdadeiro nivel e facendo dúas afirmacións básicas. Se le acercaron algunos saduceos que niegan la resurrección y le dijeron: Maestro, Moisés nos ha ordenado, si alguien está casado y muere sin tener hijos, que su hermano, para darle descendencia, se case con la viuda. Ahora bien, había 7 hermanos. El primero se casó y murió sin tener hijos. El segundo se casó con la viuda y luego el tercero. Y así murieron los 7 sin dejar descendencia. Finalmente, también murió la mujer. Cuando resuciten los muertos, ¿de quién será esposa? Ya que los 7 la tuvieron por mujer. Jesús les respondió: en este mundo, los hombres y las mujeres se casan, pero los que sean juzgados dignos de participar del mundo futuro y de la resurrección, no se casarán. Ya no pueden morir, porque son semejantes a los ángeles y son hijos de Dios, al ser hijos de la resurrección, que los muertos van a resucitar. Moisés lo ha dado a entender en el pasaje de la zarza, cuando llama al Señor el Dios de Abraham, el Dios de Isaac y el Dios de Jacob, porque Él no es un Dios de muertos, sino de vivientes. Todos, en efecto, viven para Él. Antes que nada, Xesús rexeita a idea pueril dos saduceos que imaxinan a vida dos resucitados como prolongación desta vida que agora coñecemos. É un erro representarnos a vida resucitada por Deus a partir das nosas experiencias actuais. Hai unha diferencia radical entre a nosa vida terrestre e esa vida plena sustentada directamente polo amor de Deus despois da morte. Esa vida é absolutamente nova. Por iso, podemos esperar, pero nunca describir ou explicar. As primeiras xeracións cristianas mantiveron esa actitude humilde e honesta ante o misterio da vida eterna. Pablo dilles aos crentes de Corinto de que se trata de algo que ningún ollo viu, nin ningún oído escoitou, ningún home imaxinou, algo que Deus preparou aos que o aman. Estas palabras servenos de advertencia sana e de orientación gozosa. Por unha parte, o ceo é unha novidade que está máis alá de calquera experiencia terrestre, pero por outra, é unha vida preparada por Deus para o cumprimento pleno das nosas aspiracións máis fondas. O primeiro da fe non é satisfacer inxenuamente a curiosidade, senón alimentar o desexo, a expectación e a esperanza confiada en Deus. Isto é precisamente o que busca Xesús apelando con toda sinxeleza a un feito aceptado polos saduceos. A Deus chámaselle na tradición bíblica Deus de Abraham, Deus de Isaac, Deus de Jacob. A pesar de que estes patriarcas morreron,
Deus segue sendo o seu Deus, o seu protector, o seu amigo. A morte non puido destruir o amor e a fidelidade de Deus hacia eles. Xesús saca a súa propia conclusión, facendo unha afirmación decisiva para a nosa fe. Deus non é un Deus de mortos, senón de vivos, porque para Él todos están vivos. Deus é fonte inagotable de vida. A morte non lle vai deixar a Deus sen os seus fillos e fillas queridos. Cando nós os choramos porque os perdemos nesta terra, Deus contempla os cheos de vida porque os acolleu no seu amor de Pai. Segundo Xesús, a unión de Deus cos seus fillos non pode ser destruída pola morte. O seu amor é máis forte que a nosa extinción biolóxica. Mi Señor, siente cómo me falta el aliento. No escondas tu rostro, si lo alejas de mí me moriría. Haz que sienta en la mañana tu amor. Enséñame el camino a seguir. A ti levanto mi alma. Enséñame la tierra, guíame a tu tierra, llévame a tu tierra, Señor. Enséñame la tierra, guíame a tu tierra, llévame a tu tierra, Señor. Dame vida, dame la vida, dame tu vida, mi Dios. Dame vida, dame la vida, dame tu vida, mi Dios. Dame vida, dame vida, dame la vida, dame tu vida, mi Dios. Dame vida, dame la vida, dame tu vida, mi Dios. Dame vida, dame la vida, dame tu vida, mi Dios.